Ola, moi boas. Voltamos cos paquetiños roleiros despois deste verán e unha lenta e progresiva reincorporación ao hábito laboral. E a verdade é que se me acumularon algúns paquetiños, así que supoño que terei unha boa tanda de vídeos para presentarvos. Pero quería comezar, bueno, co que recibín antes tamén, pero tamén un que de tiño especial cariño e consideración, porque, bueno, é un novo suplemento, non me vou ensinar xa, non o quixen desempolvar e estou sin miralo, bueno, teño PDF, lógicamente, e pude miralo, pero quería que virades tamén como sendo un traballo, pois, non profesional, non dunha editorial, sino dun, dun debusante, dun artista que ten un Patreon, que é a Tosir, e tedes aquí pues, as súas canles, a Tosir Art, o seu Discord, Twitch, YouTube. Pero vamos, o que cabe sinalar é as súas publicacións en Patreon, que é material básicamente relacionado con ratas a las paredes. E aquí temos o seu primer libro de criaturas profanas, logo de aquel Semillas de lo Profano, que está moi ben. E os mecenas que quixemos telo en físico, pois fixemos unha chega para poder recibilo. Creo que foron, non sei se 100 ou 150 persoas, o sea que isto xa son materiais que non están a disposición, simplemente se fai un encargo e quen o quere ter o recibe. Lógicamente podes contar co seu PDF e recomendo vos muitísimo que o apoyedes, sobre todo porque eu creo que é un caso, creo que teño comentado en algunha das súas publicacións anteriores, que é un caso de autor que dá vida a algún manual, como en este caso Retas Paredes, que é moi proclive, porque permite a publicación deste material. Tamén é verdad que coa boa relación que ten con Víctor a través das súas colaboracións, pois lle permite non ter problemas de licencias ni nada e pode publicar libremente, non? Este caso é un material non oficial que vos va a dar moita utilidade, porque se trata dun relatorio de criaturas, pero es que ademais teño que desempolvar, que ruido fai que desempolvalo, ten unha serie de axudas a maiores. O mapa mundi, isto tedes tamén todo en PDF separado, o mapa mundi, aquí ao final veñen como se chama? Bueno, non sei irá. As escalas, non? Aquí das criaturas. Vedes? Están divididas entre forestais, acuáticas, subterráneas, reino dos ceos, reino ancestral, colosos profanos, e aquí xa o mapa mundi. Ven un arrecendo aquí a imprenta moi rico. Como vos decía, non só trae criaturas, bueno, creo que o índice está ao final, igual podíamos mirarlo mellor. Aquí. Ves, hai artefactos, hai criaturas, hai feitizos tamén, hai localizacións profanas e reais, e hai poderes. Pero tamén me gusta poderes pasivos. A mí me gusta moito esta primeira fase, o primer capítulo, que vedes o arte todo que ten, está cheo del, non se oculta Adri no seu traballo, el ilustra e tira de Midjourney, de inteligencia artificial, pero vamos, este é un caso claro de como empregar a inteligencia artificial como ferramenta, non? E o autor pois se basea en ela para poder mellorar o resultado final. A mí pareceme moi axeitado o seu xeito de traballar. O que vos decía era o introducción que ten ao principio, que fala de que como identificar criaturas profanas, todo é moi gráfico, como crear a túa propia criatura profana a través de varios pasos,
crear unha aventura a partir dunha criatura profana, que ao final é o que sirve. Cada unha destas criaturas ao final é unha semente de aventura, coa que podes desenvolver unha historia para os vosos para o voso grupo de xogo, non? E vedes que escenas flotantes, e con isto xa sendo un suplemento a que hai personaxes tamén para esa historia, sendo un suplemento que é de criaturas, nesta introducción inicial, que son unhas 20 páxinas, son 20, bueno, 20, 21, nos dá todas as ferramentas para que con este material teñamos aventuras, o sea, que xa non só é, vale, aquí unha descripción de estadísticas e descripción, e xa está. Vedes aquí a escala que se pone, e despois ao final veñen todas xuntas coa descripción das estadísticas e tal, sino que tamén vos dá moitas ideas para poder desenvolver aventuras. Por lo tanto, é un material que está moi ben. Ten este formato que a mí me encanta, que é tipo cadrado, igual que o de que debe aí arriba, e nunca me acordo o nombre, Sevillas do Profano, que complementa perfectamente e crea unha liña alternativa a Ratas en las paredes, que por certo aproveito para comentarvos que The Hill Express vai a sacar ahora brevemente en outubro, en breve quería decir, non brevemente, un Baker Pit con 3 aventuras para Ratas en las paredes, así que Rata sigue máis viva que nunca, sexa a nivel oficial no sentido de que a editorial que o publicou aquí en Castelán, porque o autor original non publicou máis. Entonces, quen lle está dando vida a Ratas ás paredes de Hill Express e a tosir con esta serie de publicacións. Por lo tanto, para min é a mellor alternativa ao produto oficial de la llamada, a sétima, aqueles que fuximos do BRP, dos sistemas porcentuais, pois nos parece un sistema que aparte é moi lixeiro, que tende moito a narrativa, para xogar pois, os mundos do terror cósmico. Así que, si vos parece interesante, a mí mo parece, non dubidedes entrar no Patreon de Atosir, vos lo deixarei na caixa de descripción para que podades acceder a ela. E a verdade é que é unha comunidade bastante interesante, moi buen rollera, que sempre participa nos proxectos que Adri leva adiante, e a verdade é que ten no futuro varios proxectos moi interesantes, así que animovos a entrar no seu Patreon e formar parte da súa comunidade. E nada máis, nos vemos nas mesas ou senón nas pantallas. Un saúdo.